noite, benvidas e benvidos á presentación do libro de Alejandro Viana. A verdade é que este ano é un ano especial para Ponteareas, vinculado cos libros, precisamente porque é o sétimo libro que presentamos nesta sala de persoas de Ponteareas ou moi vinculadas con Ponteareas. En abril, no mes dos libros, tivemos 5 presentacións. Tivemos en setembro a presentación de Afonso Peixegueiro do seu último libro e hoxe temos a presentación deste libro do que é o autor Roberto Mera Covas. Todos libros moi diferentes, tivemos desde libros de poesía pasando por libros vinculados con a investigación sociolingüística, pero hoxe temos un libro super peculiar, non? Porque é precisamente se cadra o libro máis vinculado coa realidade, non? Que é este libro que nos recorda e transporta a unha época da nosa historia que houve moito interese en silenciar, non? Aí no libro falase do pacto de silencio, e libros como este son actos de xustiza, de revelación e de amosar o que aconteceu aquí, non? Todos sabemos ou temos idea do libro de Gallardo, do Ruido da Morte, a represión de Ponteareas entre o ano 36 e o ano 39. Temos tamén idea ao fresco, que polas montañas de Xinzo, escondéndose e escapando da morte. E hoxe temos a pericia vital de Alejandro Viana, desta persoa que colleu a guerra, que o topou con 59 anos da súa vida, e que tivo que escapar para Francia. Ali axudou moitísimo moitas persoas para escapar e a poder salvar tamén a súa vida, e ao final acabou finando en México, non? Pero vaya, precisamente para falarnos disto non é igual a persoa máis apropiada. Para iso están Roberto Mera Covas, o autor do libro, e Edurne, que é a persoa que representa hoxe editorial, e Isabel Blanco. Así que con un aplauso recibimos as tres persoas. Hola, boa tarde a todos e a todas. Moitísimas grazas, Fernando Uroba, pola invitación, a todo o Concello por convidarnos a facer esta presentación do libro nesta sala multiusos tan acolledora e tan grande tamén. Moi contenta de estar aquí de novo en Ponteareas. Perdón, vou poñer as gafas. Hai libros que comezan a escribirse polo título, outros que cambian de título unha chea de veces conforme se avanza na súa escrita, e outros que, aínda co capítulo de agradecementos rematado, os seus autores afrontan o título coa mesma responsabilidade que se elixisen o nome dun fillo ou dunha filla, non? Que che guste, que lle guste, e que se sinta ben no futuro co seu nome, non vayas a facerlle unha faena, non? Pois ben, certamente é innegable a importancia dun bo título para un libro. E podo dicir que a Roberto Mera costoulle máis case tanto atopar o título do libro que escribilo. E isto só é indicativo, eu penso, dunha cualidade de Roberto, que é o rigor e a capacidade de comunicación que ten. Esa capacidade que ten de centrar a mensaxe e que guiou a escrita de todo o libro. Porque ocorre unha cousa moitas veces, non? Moitos autores non son quen de prescindir da documentación utilizada para a escrita dun libro, verten a nel como penso que como se pensasen que se non a poñen non está suficientemente amortizada. Eu non sei se será pola miña formación como xornalista, defendo que menos é máis, e defendo a síntese como unha cualidade sempre na vida. Isto é o que fixo Roberto Mera coa historia do seu tío bisavó, Alejandro Viana, sintetizala para poder facer un libro ameno, un libro que convide á lectura, que proporcione unha lectura lediciosa,
porque a finalidade deste libro é divulgar, con mayúsculas, a figura deste home. Divulgar unha historia emocionante, de valor, de compromiso, de sacrificio, de integridade, de generosidade, de heroicidade. Unha historia que merece a pena coñecer e que é de xustiza, como decía Fernando, contar é de xustiza contar e tamén recoñecer. Como dicía, volvendo ao título, había que definir o personaxe, condensando moitas ideas, o que significaba prescindir doutras que engadían eses matices que acabo de nomear, e outros máis. Quen é Alejandro Viana, entonces? Alejandro Viana é un galego á fronte do rescate dos refuxiados republicanos. E os matices descubrirédelos vos ao longo da lectura. Quixemos neste libro tamén que puidesedes poñerlle rostro a Alejandro Viana, e por iso publicamos en páxinas interiores algunhas fotografías que mostran diferentes momentos ao longo da súa intensa vida. Pero ben, no libro, Alejandro Viana é, segundo o título, un galego á fronte do rescate dos refuxiados republicanos. É así porque a historia del que se conta nestas páxinas transcorre só en 16 anos, os últimos da súa vida. Comeza co estoupido da Guerra Civil, que Alejandro Viana o colle en Madrid, e remata co seu pasamento no exilio en México en 1952. 16 anos, dos que 11 os viviu en México. Ao principio, coa ilusión de que o réxime franquista puidese caer. Os 6 últimos en compañía da súa dona Josefina Dotras, que acabou viaxando a México vía Estados Unidos en 1947, cando Viana e todo o exilio mexicano xa perderan toda a esperanza dun cambio político en España que lles permitise volver á súa terra algún día. O libro lese coa axilidade e a tensión dunha novela de acción. A axilidade da lectura ven dada pola estrutura do libro, 16 anos contados en 5 partes e capítulos moi cortos. O autor nos pone en contexto, relatando feitos históricos, circunstancias concretas, decisións políticas, pero a atracción e a emoción póñenas fundamentalmente a correspondencia intensa que, como director xeral do Servizo de Evacuación de Refuxiados Españoles, mantivo Alejandro Viana cos delegados do SERE, deste servizo, en Burdeos, Carcasón, Orán, Perpiñán, con autoridades políticas do Goberno da República, do Goberno vasco no exilio, deputados republicanos, etc., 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 moitísima xente. Co fío desta documentación e o necesario contexto por parte do autor, a historia destes 16 anos é trepidante, resulta trepidante. E vou resumila cun breve apuntamento de cada unha das partes de que consta o libro. A primeira é a guerra, que, como dicen, colle a Alejandro Viana en Madrid, onde viaxou para entregar nas Cortes o borrador do Estatuto de Autonomía de Galicia, xunto a figuras enlleiras como o propio Castelao. E logo, co estoupido da guerra, iso xa foi de Madrid a Valencia, de aquí a Barcelona, para acabar fuxindo a Francia pouco antes do remate da Guerra Civil. A segunda e terceira parte están centradas no éxodo dos refuxiados. Titúlanse Refuxiados e Solidariedade. Nesta parte, Roberto Mera conta como se crea o Servizo de Evacuación de Refugiados Españoles polo Goberno da República en París. E conta as vicisitudes de todo tipo, miserias da política incluídas, para facer posible o obxectivo que se marcou o SERE, que era evacuar ao menos a 20.000 refuxiados, moitos deles en campos de concentración. Aparecen nestas partes os fretes de barcos como o Sinaía, o Mexique ou Winnipeg. E logo, co inicio de 1940, e Alejandro Viana nomeado xa director xeral do SERE, antes tiña outro cargo, aparecen múltiples dificultades para organizar estas expedicións. Todo isto está documentado e perfectamente narrado, amenamente, moi ben explicado por Roberto. Problemas económicos, desencontros co goberno francés, peches dos locais do SERE, a intervención xudicial do SERE.
e ata loitas internas do servicio, das persoas responsables do servizo, que levan a destitución tamén de Alejandro Viana ao frente do SERE. E isto todo ata que os alemáns entran en Francia. E entón chega a cuarta parte do libro, que é o inferno. Viana e o seu amigo Pastor Candeira traballan clandestinamente, fusen de París rumbo a Burdeos, cando as tropas están entrando en París, avanzando en Francia, fusen cara a Burdeos, como outros tantas miles de persoas. E son quen de organizar uns días antes de que Burdeos caeran en manos dos nazis a expedición do Cuba, un novo barco, o Cuba, que é a última expedición que fixeron co SERE, ambos os dous. É así, non, verdad? Ben, en total, foron 17.000 as persoas evacuadas coa intervención de Alejandro Viana polo SERE. E neste momento, en Burdeos, como digo, uns días antes de que caera Burdeos, eles cercados pola Gestapo e pola Falange, vivindo completamente escondidos, comenzan a súa carreira desesperada por porse eles mesmos a salvo. E consiste en chegar a Marsella para embarcar no Alsina, que ia zarpar a África, a Casablanca. E aí onde comeza a quinta parte, que xa é un trepidante relato que se titula Odisea, porque despois de embarcar no Alsina aínda pasarán moitísimos meses, moitas incertezas e moitos trámites burocráticos, xestión políticas e diplomáticas a nivel internacional mesmo, para sacalos a eles de Casablanca e a outros moitos refugiados que chegaran en outros barcos e que permanecían aí esperando a que as autoridades deixaran zarpar os barcos para lograr, como digo, al final, alcanzar a liberdade ao outro lado do Atlántico. Ben, pois esta é a historia da sexta de Alejandro Viana, moi resumida. Hoxe, día 20 de novembro de 2021, cumprense 80 anos e 2 días da chegada de Alejandro Viana a México, a un mundo libre. Hoxe cumprense tamén 43 anos da morte do dictador. E hoxe, 20 de novembro de 2021, Alejandro Viana reencóntrase cos seus paisanos de Ponteareas grazas a este apaixonante libro que escribiu o seu sobriño bisneto Roberto Mera Covas. Gracias, Roberto, por confiar en Belagua para a súa publicación, e gracias, Isabel, amiga, Isabel Blanco, escritora, abogada, amiga persoal do autor, por acompañarnos neste acto. Deixote a palabra. Gracias. Pois boas tardes a todas e a todos. Decía que seguramente moitas e moitos de vos estaremos preguntando por que estou esta tarde eu aquí, formando parte da presentación deste libro. Porque esta tarde, sentada aquí con Roberto, podería estar pois calquera outra persoa e calquera de vos. Aquí hai moita da súa familia e amizades que terían merecido, pero segurísimo, estar presentando este libro con él. Poderíades pensar que o motivo de ter a fortuna de estar esta tarde presentando o libro de Roberto en este momento sería que a mes que un momento histórico para Ponteareas e para Galicia, débese a que comparto con Robert profesión e tamén agora xa oficio de escribir. Da profesión que compartimos, que a abogacía, podo vos asegurar, sen equivocarme, que non é a razón pola que estou aquí convidada. Para Roberto e para mí, a abogacía é simplemente un xeito de axudar os demais, de cambiar e de combater un sistema tantas veces injusto e desigual. Pero non é nada máis, non ten máis valor que ese. Ser abogada ou ser abogado para nós e compartir, digamos, esa profesión non significa máis. Por lo tanto, non é a razón pola que estou aquí. Se de oficio de escribir trátase, pois penso que tampouco, porque
Robert podería ter elexido para estar aquí sentada nesta cadeira a unha nutrida lista de autoras e autores ponzareáns ou mesmo galegas ou galegos. Sendo así, poderíamos concluir que é a amizade sincera e profunda que nos une a que me trouxo ata aquí. Pero se eu penso que non é suficiente, que a amizade non é suficiente, porque aquí estades moitísimas amigas e amigos de Robert que tamén o queredes tanto como a min, ou máis. Bueno, máis non, pero tanto sí. Que esta tarde teña o inmenso prazer de presentar xunto a Robert e a Edurne o libro de Alejandro Viana, e polo amor, polo entusiasmo, polos ideais e pola alegría. E para contarvos isto, co permiso de todas e de todos, vou reclamar a presenza neste auditorio de alguén que esperou máis dun século a que esta historia fose contada. O verdadeiro artífice de que esta historia sexa contada. Quero que chegue a esta sala o meu ben querido amigo Nano, por favor, Pedro. Xa está aquí. Esta tarde, querido Robert, non podía faltar Nano. Non podía faltar porque eu quería presentar con Robert este libro trasladándonos e trasladándonos a vos ao salón da súa casa. Agora que está aquí é como se estiveramos ali, nun salón onde o amor, o entusiasmo, os ideais de alegría fixeron posible que compartise con él, con Robert e con Nano, casi dende o primeiro momento, esta maravillosa aventura de rescatar a Alejandro Viana. Desde aquel salón falábamos de Alejandro Viana e do rescate da súa memoria, de Alejandro Viana e da guerra, e ríamos moitísimo. E así se foi tecendo desde o amor, o entusiasmo, os ideais e a alegría, unha hazaña sobre outra hazaña. A extraordinaria e injustamente silenciada vida de Alejandro Viana e o libro que a recuperaría, que a divulgaría, que lle faría xustiza. E para levar a cabo esta hazaña, que levou máis de 20 anos de estudo, documentación, entrevistas, viaxes e horas de dedicación, só alguén tan extraordinario e excepcional como Alejandro Viana podía facelo. Ese ser excepcional é Roberto Mera. Moitas veces díxenlle a Robert que se parecía a Alejandro Viana. E que teñen moito parecido, sigo a mes dicindo. E o digo, e en este libro hai probas desto que digo. Roberto herdou de Alejandro Viana a coherencia, a inteligencia, a honestidade, a capacidade de sacrificio e de traballo, de profundo sentido do deber, do servicio aos demais e da amizade. E ten o seu andar. E ten o andar e o sorriso de Alejandro. Vou dar probas. No libro que presentamos esta tarde atopei innumerables probas do que estou dicindo, dese parecido entre Roberto e Alejandro Viana. En 1939, Alejandro Viana renuncia como xefe de migración do SERE por discrepancias co secretario xeral da organización e dirixe estas palabras a Pablo de Azcárate. Meu respectable amigo, discrepancias fundamentais en canto ao concepto do que debe ser a administración pública obríganme a presentar a dimisión do meu cargo no SERE. Voume satisfeito de min mesmo, porque se ter mal carácter, como din, e non practicar nin consentir en materia administrativa as picardías da política española, síntome orgulloso de telo. É o meu desexo fervente e que non se modifique nunca. No SERE deixo un pedazo da miña vida, pero este sacrificio serviume para coñecer mellor a política e os seus homes. Son un home de grande emoción. Sinceramente, se algún día Roberto Mera tivese que renunciar
a seus cargos políticos, agardamos que non sexa así. Non creo que o discurso variase ni unha coma, pero ni unha. Este parecido de Roberto e Alejandro tamén está nas palabras, que é outra proba, nas palabras de Mara dos Ángeles Sánchez Crespo, que era veciña de Enriqueta Puig, a muller que presentaba o alosamento no que se instalou Alejandro Viana en Barcelona en outubro de 1937. Decía Mara Ángeles o seguinte: señor Viana, sabe que creo? Que é vostede un fresco fachendoso. Ben, Mara Ángeles acertada. Alejandro Viana era un fresco fachendoso. Ponciano Mera, o meu querido nano, era un fresco fachendoso. E Roberto Mera é un fresco fachendoso. Isto é así. E guapos, hai que dicirlo todo. Alejandro Viana estaba convencido de que en México acabaría a súa vida e que nunca regresaría a Pontareas, a vila na que naceu, nin a Vigo, a cidade que adoptou. Niso é no único no que Alejandro Viana equivocouse. Porque hoxe Alejandro Viana volveu a Pontareas. Hoxe está aquí. A min gústame moitísimo que Alejandro Viana resucitase o día que morreu o dictador. É o que chamamos xusticia poética. E quero celebralo. Tamén celebro que un día como hoxe eu presentara tamén con Belagua o meu último libro. Robert, que non sabía nada do que eu iba a decir hoxe, decía, medo me das, non foi para tanto, pero é certo que falábamos de que este é un día absolutamente histórico. Eu lo decía antes, histórico para Pontareas. Eu agardo que Pontareas teña moi pronto o nome de Alejandro Viana nunha praza, nunha rúa, nun centro cívico, ou en unha praza, nunha rúa, nun centro cívico, en calquera parte. Que o nome e a imaxe deste home excepcional estea presente e que podedes estar orgullosas e orgullosos de ter a unha persoa como ele no vosso povo. Eu sempre quixen, e Robert o sabe, ter na miña familia unha persoa republicana. Foi unha desgracia, porque non, era todo horroroso. Por máis que buscara, xa desistín, xa dixen, non vou seguir buscando, porque isto cada día é pior. Por iso, síntome tan feliz e orgullosa de formar parte da presentación deste libro, porque sinto que Alejandro Viana tamén forma parte da miña vida, como a formou Nano e a forma Robert. Dar as grazas a Roberto por traer a Viana ata nós, por permitirme estar aquí contigo, Robert, para recibilo. Eu o menos algo que podía facer esta tarde era traer tamén a Nano para que o comparta con todos nós. Agora toca a vos, Robert e Alejandro, falar. Por lo tanto, deixo vos a voz e a palabra. Grazas. Boas tardes. Vou ver un pouco de agua que xa teño a voz un pouco tocada. Bueno, moitas grazas a Edurne, grazas a Curús e a Fernando pola súa presentación e, sobre todo, moitas grazas a todos e todas vos. A verdade é que non pensaba que fora haber tanta xente hoxe aquí para unha presentación dun libro. Por lo tanto, estou enormemente agradecido, non? Teño unha emoción moi grande nestes momentos e un agradecemento infinito, pero, bueno, non é un agradecemento tanto por min, como autor deste libro, sino un agradecemento por Alejandro Viana, non? Eu non son crente, pero hoxe gustaríame ser crente para pensar que Alejandro Viana está vendo o que está pasando hoxe aquí en Pontareas,
porque realmente sería a mesma maneira de que este acto de xustiza chegara onde ten que chegar, que é a persoa que está sendo rescatada do esquecemento e de unha maneira resucitada, porque efectivamente para mí escribir este libro é realmente o máis importante que fixe na miña vida, non? O máis importante non o feito de escribir un libro, non? Espero escribir algún máis, porque ainda hai máis cousas que contar sobre Alejandro, pero é o máis importante porque en realidade foi un traballo que, na que pode sonar así un pouco forte ou un pouco exagerado, foi un traballo consistente en resucitar a unha persoa, non? En devolverlle a vida a unha persoa que estaba morta, pero que estaba en realidade sepultada, non? Sepultada no esquecemento, sepultada no olvido absoluto, apenas se recordaba algo de Alejandro Viana no ámbito familiar, moi pouca cousa, un recordo moi grato, evidentemente, un recordo moi afectuoso de todos os seus sobriños e sobriñas que guardaban ese recordo de Alejandro Viana no que era o seu carácter, a súa forma de ser máis humana, non tanto na cuestión política, que obviamente era por un lado descoñecida e por outro lado, durante moitas décadas non era unha cuestión precisamente da que a xente estivera con moito ánimo de falar, ou de rescatar, ou de recordar, non? E efectivamente todo isto comezou realmente cando eu tomei consciencia de que existía o personaxe en toda a súa dimensión, pero para chegar a ese punto tiveron que pasar moitos anos. Eu cando era ainda un neno, cando íamos os pais e os meus irmáns a casa de Nano, o seu sobriño, sempre escoitamos toda a vida, pero como unha cuestión anecdótica que saía así na conversa, unha forma, digamos, totalmente circunstancial. Bueno, o tema do tío Alejandro, como chamaba o meu avó, lógicamente, o meu pai tamén, tío Alejandro, que si fora deputado, entón era así como un pouco unha especie de facheta de presumir, non? Bueno, tivemos un tío deputado na familia, tal, e que, bueno, morrera en México, pero, bueno, non se falaba moito máis que a iso. Logo, co tempo, tamén descubrí como o avó fora a guerra no bando de Franco, porque foi mobilizado, estando nunha zona ocupada xa polos golpistas desde o primeiro día prácticamente, pero bueno, daquela, con pouca, digamos, capacidade de análise que podía ter, incluso xa na adolescencia, cando empezaba a ter así unhas certas inquedanzas políticas, dicía, bueno, no avó, no bando de Franco, moito de política non falaba, xa me creei o meu propio prexuizo de que o avó, bueno, debía ser un pouco desa onda, desa escola, e por tanto o seu tío, do que parecía que estaba así bastante orgulloso, pois non debía diferir moito, non? Ata que despois de pasados moitos anos, cando xa coño unha certa formación política histórica, pois un día de casualidade, por pura casualidade, de repente pois se me encendeu como unha luz na cabeza e fixen a ecuación básica, non? Deputado, México, republicano e exilio, claro. Pero bueno, para chegar a ese punto tiveron pasado moitos anos, estou falando xa de finais dos anos 90, principio do ano 2000. Entón, ao facer esa ecuación, dixo, vou a verificar, a ver se é así ou non, e preguntei ao meu avó, e efectivamente, me confirmou que fora diputado na República, cuestión que xa de por sí, para mí xa era un orgullo, naquele momento estaba empezando a introducirme na política, aí sí que xa podíamos presumir con todas as da lei de diputado que fora republicano, e que efectivamente morrera no exilio, en México, porque se tivera que exiliar. E sacou unha carpeta onde ganaba algúns recortes, un recorte do Faro de Vigo dos anos 80, onde había unha pequena semblanza sobre a súa vida, onde xa se falaba aí do seu labor humanitario no exilio, e algúns detalles máis, pero moi pequenos, algunha fotografía de algunha postal que Alejandro Viana enviara ao avó dende México. Bueno, esquecín dicir, porque vai estar por aí, senón despois me pode reñir, que entre as cuestións polas que era evidente que Alejandro era alguén pois querido na familia e que o meu irmán pequeno se lle puxo como nome tamén Alejandro, non? E en memoria tamén do famoso tío Alejandro, non? Como digo, entón aí foi o punto de partida, que o meu avó me dá esa información, empeza a contarme tamén as cousas que sabía, había moitas cousas que eran, bueno, ideas así vagas, de que se sufriron un atentado en Francia e se intentaran secuestrar, cousas que me parecían un pouco sorprendentes, pero que evidentemente había que intentar verificalas. A partir de aí, pues, era evidente que había unhas poucas pezas dun puzzle que eran suficientemente interesantes como para empezar a buscar, empezar a indagar. Empecé, lógicamente, polas persoas que ainda vivían en aquel momento, que coñeceran a Alejandro Viana, foran da súa familia, tanto, digamos, de sangue como a súa familia política, por parte da súa muller, que ainda quedaban
tamén descendentes en Vigo, na Coruña, persoas xa moi maiores que tamén tiveran vivencias con él, uns no exilio en México, e, bueno, primeiro xa foi recoller canto antes toda esa información, porque evidentemente tiña, digamos, unha data de caducidade e era necesario rescatar canto antes todos eses datos nas fontes orais. E a partir de aí xa un traballo inmenso de moitísimos anos que non está rematado, isto non se remata nunca, pero, bueno, durante, sobre todo durante os primeiros 10 anos, ata o ano 2010, 2011, se fixe un traballo onde me axudou moitísima xente que me acompañou a moitísimos arquivos, onde estivemos semanas e semanas enteras en Madrid, Salamanca, en Bilbao, en arquivos de Galicia, todo tipo de arquivos, en bibliotecas, na Biblioteca Nacional, buscando todo tipo de documentación. Entón, bueno, fomos descubrindo que efectivamente deixaron un rastro documental impresionante, tanto antes do 36, que era máis doado, de toda a súa vida en Vigo, que fora moi intensa, onde había moitísima información en xornais, en libros, en todo tipo de fontes documentais, tamén despois da guerra, sobre todo do seu traballo en Francia, onde atopamos miles de cartas, moitas sin trascendencia, digamos, desde o punto de vista biográfico, porque era un equipo máis ben administrativo, con refugiados, pero moitas outras que sí permitían coñecer os seus sentimentos, o que facía, como estaba vivindo esas difíciles circunstancias. Fixemos unha búsqueda frenética, eu son a veces moi obsesivo coas cousas, pero eso foi bo neste caso, porque buscamos hasta o Lecho das Pedras. Eu recordo, por contar así unha anécdota, en Salamanca, por exemplo, con o meu amigo Fernando, buscando fotografías, nos arquivos fotográficos de exilio, revisar 2000 fotografías, e atopamos unha, onde salía Alejandro Viana nas cortes no exilio en México. Unha, de máis xente, que fomos capaces de localizar. Claro, iso é o que che daba pé a facer o sobreesforzo que fixera falta. Ainda que fóramos a revisar 200 libros de Biblioteca Nacional, sabendo que o mellor era difícil atopar algo, pagaba a pena facelo, porque había posibilidades, de que só fueron 1% de posibilidades, había que facelo porque podía parecer unha peza do puzzle que fora imprescindible para ir completando incluso aspectos ou zonas escuras da súa vida que se iban xurdindo a medida que íbamos poñendo esas pezas sobre o tabuleiro. De feito, un dos libros que é unha fonte fundamental de información no momento que os alemáns ocupan Francia, o libro de López Barrantes, Ramón López Barrantes, que fora presidente do Banco Exterior de España, donde fai unha narración super detallada, incluso poñendo en primeira persoa en boca de Viana o que Viana lle dicía en Burdeos, cando escaparon dende París, cando estaba intentando buscar un aloxamento este señor coa súa muller grávida, cando Viana lle consigue visados e consigue pasaxes para embarcar en 48 horas, donde Viana explica o que se está vivindo nese momento. Dice, cuestións que apareceron por casualidade, pero porque hubo tamén un tesón na búsqueda que ainda continúa, como digo, a día de hoxe. Toda esa recollida de información que está en, non sei, 15, 20 acetas cheos de documentos, mas todo o que hai por aí escaneado, logo hubo que convertirlo nun traballo redactado, claro, era moitísima información e levou bastante tempo, uns cantos anos, ir redactando unha biografía. Eu creo que fixe por redactar unha biografía no ano 2010, 2011, era unha biografía de tipo académico, porque como se fora unha tese doutoral, en donde está todo detallado con moita concreción, con moitas fonduras, tamén todo justificado desde o punto de vista das fontes e da información, é dicir, non hai ninguna afirmación que non leve a súa correlativa fonte que acredita de onde se saca esa afirmación, non? Mellor de formación profesional, os abogados que sempre temos que probar todo o que dicimos, non? Pois ese traballo trasladado ao formato exterior serían 1500 páxinas, o sea, ten 200 e algo, 6 veces máis o que hai aquí, entre outras cosas porque tamén conta a vida inteira. Isto é do ano 36, outro dende que naceu en 1877, e do 36 para atrás hai moito máis que contar desde o punto de vista cuantitativo que o que hai aquí, muitísimo máis, e tamén especialmente importante, non tan épico, lóxicamente, pero sí igual de interesante e importante, sobre todo para xente de Ponteareas, de Vigo e de Galicia. Outra parte da súa vida xa trascende o que é o noso país, non? Bueno, fixen ese traballo, como digo, foi a satisfacción de relatar, aquí xa resucitei a Alejandro Viana, compartindo con meu avó todo o que foi a revisión, a composición e redactando todo iso, collendo daqui, dali, deste documento, daquele documento e dándolle forma a todo iso. O meu avó, afortunadamente, viviu hasta os 101 anos e tivo a fortuna de escoitar enteiro as 500 páxinas do ordenador, esas 1500, porque de paso que revisaba, iba lendo e, pues, seguramente 80% do que leí non o sabía,
pesar de que coñeceu a Viana ata 36 presencialmente, xa tiña aquela 20 e pico anos, e Alejandro Viana tiña 59, desa época sí sabía moito máis, de adiante pouco máis sabía, porque incluso a correspondencia que recibía estaba censurada polas autoridades franquistas e, por tanto, pouco se podía contar máis, que podía ser boca a boca, que chegaba, pois, sabe Dios de que maneira, a oídos da familia, non? Bueno, eu teño que facer agradecementos, fago algúns, seguro que me esquecín de xente, ao final do libro, a cantidad de xente que colaborou e que me axudou no que foi o traballo de investigación, non? Xente que se pasou como pai moitísimos meses no arquivo de Vigo, validando todo o faro de Vigo, todo o pueblo gallego, miles de recortes de prensa onde sae él cando era teniente alcalde en Vigo con Gregorio Espino e cando era un personaxe sobranceiro da vida social, económica e política da cidade. Pero bueno, como digo, están os agradecementos, e se alguén me esquecí, pido disculpas, pero que é lógico que alguén pudera quedar esquecido, porque, xa digo, en tantos anos foi moitísima xente que me axudou, xente que me axudou a traducir documentos en francés, porque moita documentación que está en francés, lógicamente, e a partir de aí empezou o seguinte reto, que era dado a coñecer e manter a investigación. Nos últimos anos, estes días, ainda topei cousas novas en internet que non coñecía de Alejandro Viana. Non creo que pareza nada especialmente trascendental, en todo caso non falta ninguna peza no que se conta, non hai ningún punto escuro, afortunadamente, pero siguen aparecendo cousas. Hai uns anos atopei de casualidade, bueno, isto como comprenderedes ten que ver con que os avances tecnolóxicos, cada vez hai máis arquivos que digitalizan a súa documentación, e iso facilita que se poda acceder a ela e atopar con buscadores documentos que antes, para atoparlos, primeiro tenías que pensar se pode haber ou non en tal arquivo, descoñecendo que tipo de documentación pode haber aí. Despois ir ali, buscar polos índices e empezar a buscar en documentos escritos visualmente. Ahora, pues, afortunadamente, todo iso avanzou moito. Hai uns anos, casualmente atopei algo que non tiña ni a máis mínima idea, despois de 15 anos de investigación a fondo, que era un arquivo en Portugal de Bernardino Machado, expresidente da República Portuguesa, que se tivo que exiliar a finais dos anos 20, principios dos 30, cando se dá golpe de Estado en Portugal e empeza a ditadura de Salazar, e se exilia a Galicia, a Guarda, e aparece en internet buscando a Alejandro Viana, que é unha búsqueda que fago desde canto periódicamente. De repente me aparecen 30 ou 40 postais manuscritas, que era correspondencia de Alejandro Viana con Bernardino Machado, presidente da República, que estaba exiliado na Guarda, e Viana era o anfitrión dele, era como o seu, digamos, Bernardino Machado era como o seu protegido en Galicia, non? E que axudaba en todo, hasta se encargaba de comprarle zapatos ás fillas deste home, non? E pagaba as pensións dos exiliados portugueses que estaban refugiados aquí, facía de enlace con portugueses, con políticos portugueses que todavía permanecían en Portugal para, digamos, trasladar a información aquí a Bernardino Machado. Pois, como digo, algo que apareceu 15 anos despois de empezar a investigación, cando o traballo se tiña rematado, que era o traballo de investigación. Bueno, quedaba, por tanto, dalo a coñecer. Durante os últimos anos, algúns saberedes que publiquei algúns artigos breves no Pregón, no Soberoso, en revistas de divulgación aquí de Pontareas, en Grial, a revista tamén de ámbito galego, pero había necesidade de escribir un libro, non? E para escribir un libro, eu me atopaba con varios problemas, ainda que tiña necesidade de escribirlo. E os problemas eran, basicamente, comentou-nos antes Edurne, boa medida. O primeiro problema era sintetizar, non? Claro, había que resumirlo. Dixer, bueno, isto ten que ter 250.000 caracteres como a moito, e o que tiña escrito eran 1.200.000 caracteres. Vale, había que facelo 36 variantes, xa era algo menos, pero ainda así había que reducilo a terceira, cuarta parte do que tiña escrito sobre esa etapa. Claro, eu, para sintetizar xa, bueno, xa é unha prova evidente, non? É algo que me costa bastante, ser sintético e resumir, e neste caso, pois máis ainda, porque cando tens que sintetizar sobre a vida dunha persoa que admiras, e dices, bueno, e por onde empezo a recortar, non? E cada vez que recortabas algo, pois, doíache, non? Isto non se vai enterar a xente desta cousa, desta cuestión, deste detalle, isto, pois, home, pois ten un aspecto humano interesante. Non, claro, había que ser disciplinado e había que baixar a 250.000 caracteres para facelo asequible xa en dimensión. Pero logo non era só resumilo en número de páxinas, había que darlle outro estilo. Que tiña eu escrito era moi denso, non? Como calquera biografía, calquera ensayo histórico, etcétera, etcétera, non? Eu
escritor nada, non? Eu son escritor de notas de prensa e de discursos políticos e de documentos políticos e pouco máis, iso é un pouco árido, e isto era máis de un tema donde había material para un novelista, non? Para alguén que tivera unhas dotes literarias que eu evidentemente non teño, non? Por tanto, había que dar un estilo no académico para que fora entretido e así que eu que quería era, como pasa moitas veces, facer un libro, vale, a satisfacción de que publiquei unha biografía de Alejandro Viana, comprancho aí un grupo de amigos, alguna xente tal, 4 investigadores, e a maioría dos que che compran máis o meten ali nunha estantería e ali queda porque son 400, 500 páxinas e ao final, bueno, cumpriron co compromiso de compralo, quedaríase con 2 ideas e nada máis. E eu, o meu interese era facer un libro que enganchara mínimamente para que ninguén para lerlo e os 3 páxinas de tipo, aburridísimo, bueno, pues tamén ven a historia deste home, sobre o que me interesante, pero aí queda, non? E entón ese era o segundo dos retos. Se o conseguí, bueno, eso viredes vos cando o leades, non? De momento, a pouca xente que tivo a oportunidade de lelo e que me transmitiu a súa opinión, non son moi de fiar, porque a xente así no meu entorno, por lo tanto, tampouco me fío moito deles, pero bueno, todos di que sí, que máis ou menos consigo o objetivo de que sexa rápido de ler, que sexa entretido, ameno, que sexa dinámico. Teño que agradecer a Durne tamén as orientacións que me deu para facelo efectivamente con unha estrutura de capítulos curtos que permite que, bueno, que cando estás rematando pois o acabes, porque total para o que falta, como dicía outro día o meu amigo Emilio, que o leo en 3 días, que dicía, no, iba a deixalo, pero bueno, mira, quedan 2 páxinas, sigo. E acababa de 2 páxinas e digo, bueno, empezar este capítulo, miraba o título así un pouco interesante, mira, son 5 páxinas máis, pois, por 5 máis sigo un poquinho máis, non? E así en 2 días ou 3 días conseguiu lelo, non? Como digo, si se conseguiu, en todo caso, non é tanto mérito meu como mérito dos materiais, bueno, primeiro da vida de Alejandro Viana, que agora podemos ser un mérito, pero en su momento foi un drama, non? Unha traxedia, desde o punto de vista persoal e humano, non? Pero a sorte que tive foi todos esos materiais que atopei, non? Todas esas fontes de información que me permitiron que no libro pudiera botar mandelas e eu intentei falar o mínimo posible, que, como digo, é algo que habitualmente non falo, pero neste caso intentei falar o mínimo e poñer a falar aos personaxes, empezando por Viana e continuando por moitas outras persoas que en memorias, en cartas, etc., falaban del ou falaban con el, non? Entón, se fui dando esa estrutura áxil, metendo moitísimas cuestións literais, que ao final dá unha sensación casi como dunha novela, parece que hai como diálogos, non? Fala un, parece que contesta outro, e en realidad é unha montaxe, no sentido da palabra, é dicir, se organizan os textos e eses documentos de maneira que teñan ese ritmo e se podan ir enlazando unhas cousas con outras e que todo teña unha coherencia narrativa, non? Unha vez que se rematou e tive a satisfacción de ir vendo como se maquetaba, bueno, pues, o tema do título, efectivamente, debimos escribir como 120, 150 títulos diferentes para ver, pues, e ao final diremos, bueno, pues, menudo, o título tampouco parece unha cousa do outro mundo, non? Un alarde literario, non? Pero agora que se lle deu moitísimas voltas, non? Ao final, afortunadamente, atopamos unha fórmula para que ese sofremento de recortar e de non trasladar atrás do libro toda esa información que queríamos poñer tamén a disposición da xente e da sociedade non quedar aí nun documento de investigación ou un caixón, non? Que foi facer unha página web que puxemos en funcionamento estes últimos días, que www.alejandroviana.gal, donde aí está, bueno, vai estar, estes días non está porque está pendente de depurar por esas novas incorporacións de información, pero hai información, biografías breves, completas de toda a súa vida, hai tamén información fotográfica, de todas as fotografías que conseguín durante a investigación, momentos moi emocionantes cando falei cos familiares políticos dele en Vigo, unha muller que era filla dun sobrinho político del, o sobrinho xa estaba moi mal de saúde, xa non tiña cabeza para estas cousas, e me di, cando eu non sei se tedes fotos, escritos, cousas del, sí, aquí temos un álbum de fotos, e tal, pues si pudiera ir por aí para facer copias e tal, e yo, no, mira, vou mandar o álbum porque está aquí nun fallado e calquer día se tira con él porque isto aquí non lle interesa a ninguén. E dixen, bueno, pues encantado da vida, que me mandes, agradecidísimo, e
Chegame aos 15 días un paquete, un álbum, imaginade o que pude sentir eu cando tiña só 2 fotos de Viana que la tiña mo avó, e abro un álbum e atopo aí 50 ou 60 fotografías de Alejandro Viana de todas as épocas, dos anos 10, dos anos 20, dos anos 30, dos anos 40 e 50 no exilio en México. Todas as fotos están agora nesas galerías de imaxes na página web, e calquera persoa que quera profundizar máis ou leerse todo inteiro, se ten ganas e aguante, vai ter tamén ese traballo de 500 e pico páxinas disponible na web, sin prexuizo de que o mellor algún día pues, teremos que publicar tamén o que foi a súa vida antes dos anos do ano 36. Pedro ou Namora, se podedes pasar un momentiño, sei rapidamente que me despistei lo que nos estaba falando porque era parafrasando. Bueno, estos son simplemente exemplos desa documentación da que falei, que atopei, xa digo, son miles e miles de documentos, vai pasando así cada 10 segundos ou cada 5 segundos. Son cartas de Bernardino Machado, algunhas manuscritas, outras a máquina. Bueno, fixemos aquí teléfono 1717, bueno, daqueles había bastantes. Teño outro con membrete que ainda era o teléfono 36 de Vigo ou algo así, desa época, non? El Pueblo Gallego, unha entrevista tamén con Alejandro Viana. Aquí temos unha carta, o que logo foi presidente das Cortes Republicanas no ano 36, cando Viana xa deputado, onde lle pide para propón que se nomee Amado Garra como embaixador de España en Lisboa, Portugal. Isto é unha ficha dos fillos dun sobrinho de Viana que era médico e se alistou no exército e morreu uns poucos meses en combate en Toledo, que quedaron orfos, e durante a guerra se nomeou a Viana como o seu titor. Isto que se fala no libro. Isto é unha ficha tipo dossier onde se anotaban os datos de todos os refugiados, os do medio millón de refugiados que había en Francia. Unha carta tamén de Viana, director do SERE, das miles de cartas que, como digo, atopamos. Estas son as declaracións que tamén salen aquí reproducidas, que fai en París. El sabía falar francés moi ben, e serviu de moito nesa situación, que fai en París nunha rolda de prensa cando as oficinas de SERE foron intervidas e clausuradas polas autoridades judiciais francesas. Podemos pasar. Isto é unha postal que manda cando escapou de París 2 días antes de que chegaran os nazis, estaba en Burdeos, antes de que chegaran os nazis a Burdeos, simplemente dándolle conta a súa irmán de que estaba ali e de que de momento estaba ali sin novedade. Ele era para informar de que estaba en Burdeos, porque aquí a familia non supera. Se vos fixades na diapositiva anterior aparece censura militar, que eso tamén era un risco, porque era unha postal onde o que aparecía era unha fonte, unha praza de Burdeos, non? Se cadra por iso logo intentaron secuestrar, tiñan datos de que por ali andaba, non? Isto é unha carta que el manda dende Casablanca xa cando está intentando escapar para México e queda retido primeiro en Senegal 5 meses vivindo no barco durante 5 meses, despois nos devolven a Marrocos e dai fai numerosas xestións para intentar conseguir que se flete un barco para todos os refugiados. Esta ficha de entrada de Josefina Dotras en México como refugiada política no ano 47. A seguinte é a ficha del, de Alejandro Viana, cando entrou no ano 41 en México como asilado, cando lle dan a condición de asilado político. Ben, e agora xa, para ir xa rematando, comentaba que o libro solo é dentro do ano 36, non? E evidentemente era imposible tamén por dimensións contar toda a vida dele nun libro. Nos parecía interesante acotalo a esta etapa. Logo, en todo caso, poderá suscitar máis interés incluso coñecer a etapa anterior da súa vida, non? Alejandro Viana, como dicíamos no tráiler, no vídeo inicial, realmente un home que, vamos dicir, foi un home feito a si mesmo, a pesar do que alcanzou ou do que chegou a ser, non? Ele era dunha orixe moi humilde, nazou aquí en Pontareas, viviu os primeiros anos na Praza Maior, nunha casa ao fondo, naquele calexón sin saída onde está a casa de Adolfo do Cortiñas, a casa que está ao lado, que ardeu hai uns anos, que está xa pobre, que non queda casi pedra sobre pedra. Era o meu avó recordaba como a nai de Alejandro Viana, peregrina, o sea, a avó do meu avó, pois lle contaba, non? Cando xa Alejandro era un personaxe e tal, que de pequeno pois iba co burro ao muiño da Freixa a buscar fariña, non? A nai tiña un establecemento de venda de cereais aquí en Pontareas. Todo eso era unha orixe moi humilde, non tivo estudos, de pequeno, e o mandaron para Vigo, porque miraba que o rapaz tiña actitudes, e o mandaron para Vigo nesa época na que había en Vigo certas familias pontareans ben posicionadas, non? Económicamente, os Arbones, os Garra, os Castellanzuelo,
e el vai a vivir para a casa dos Sarbones, logo vai a vivir para a casa dos Garra, e cando coñece a Amado Garra, que máis ou menos é da súa época, pero con diferencia, Amado Garra estaba estudando de adolescente en Santiago de Leito, e el era un rapaz que non tiña ninguna formación, digamos, ni siquiera básica. E así se forma, daquela como os xornais tiñan aqueles aparados de ecos de sociedade, pois nos permite saber que estudiou no Círculo Mercantil e sacou sobresaínte en estudios contables, etc., cando tiña sobre 18 ou 17 anos, non? Cousas destas características aparecen moitas veces nos xornais desa época. El aí traballa de dependente de comercio, xa se mira que é unha persoa inqueda, con iniciativa, porque monta, no ano 1880 e pico, a Asociación de Dependentes de Comercio de Vigo, é dicir, xa fomenta o asociacionismo para defender, digamos, os dereitos, os intereses da xente que ten esa profesión. Pero, bueno, rápidamente despunta xa como emprendedor e a principios do século XX entra como conselleiro delegado dunha empresa que se chama Jimeno Compañía, que é unha empresa moi curiosa, porque é unha empresa que se dedicaba a comercialización de ovos. Primeiro é conselleiro delegado, con 20 e poucos anos, e pouco tempo depois xa se fai socio, e acaba sendo socio mayoritario, unha empresa de 3 persoas, de 4 persoas. E era unha empresa que o que facía era recoller os ovos de todo o sur da provincia de Pontevedra e do norte de Portugal. Tiñan almacéns en Vigo, en Quixar, en Valença, en Hermesinde, logo tiñan delegacións en San Sebastián, en Barcelona, e exportaban os ovos. E era prácticamente a única empresa que se dedicaba a iso. Esa é unha do alcalde de Vilagarcía, que tamén era amigo de Viana, que chamaba Elpidio Villaverde, pero aquí na zona de Vigo era a única que había. E, de feito, viñan aquí a feira de Pontareas, hai algunha foto onde se mira, con camións, e na feira de xente traía os ovos, e os compraban os da empresa Jimeno Compañía, e os iban apilando en caixas e logo levaban en camións. Non se facían incluso con as parroquias, recollían, tiñan delegados en zonas que iban a buscarlos e os transportaban, etc. E os exportaban. Eu buscando información sobre toda a cuestión económica, nalgúas teses doctorais sobre o Porto de Vigo, as exportacións, hai un dato moi chamativo, que logo explica a fortuna que fixo Viana, non? E é que na primeira década do século XX, despois das conservas, o seguinte produto en maior volumen de exportación, pero con diferencia e bastante preto do que cabe das conservas, eran os ovos no Porto de Vigo, por arriba da madeira, por arriba de outros produtos que podrían pensar que deberían ter bastante máis saída na exportación. El, de feito, foi incluso a Inglaterra, era tan emprendedor, foi a Inglaterra a mirar como se había unhas cámaras de frío, que eran unha innovación total, truxo un enxeñeiro inglés aquí para montar unhas cámaras de frío na súa empresa para poder conservar os ovos, porque os exportaban logo a Inglaterra, a Marrocos, a outros países, a España, etc. Son anécdotas tamén familiares, un sobrinho da Coruña, de que se acordaba desa viaxe porque truxera un abrigo, Viana, que era tan bo que 15 anos despois yo regalou a él e ainda estaba como novo, que era un señor abrigo de costura británica. El logo xa como o cuñado, bueno, el se casa con pasar as fotos, a seguinte foto, casase con Josefina de outras Fábregas, xa por os apelidos vos imaxinaredes, catalán, dunha familia que levaba xa 100 ou 150 anos aficada en Galicia, que viñeran pa aquí, se dedicaban a salgadura primeiro e depois a conserva. Tanto era xente da burguesía viguesa, adiñeirados. Ela aí xa cos seus cuñados tamén se mete no mundo da conserva, se convirte en directivo da Unión de Fabricantes de Conservas, é representante dos exportadores de Vigo, hai muitísima información na prensa, non sigas pasando de momento, hai muitísima información na prensa de intervencións del, de actuacións que fai en Madrid en defensa dos intereses dos exportadores do Porto de Vigo, tamén, por exemplo, vicepresidente da Consello de Administración da promotora que construiu o Estadio de Balaídos a finais dos anos 20, ele era un dos socios e dos promotores do campo de Balaídos, accionista do Banco de Vigo, foi presidente xa na década dos 30, acabou sendo presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que era unha das empresas máis importantes da cidade. Ademais, entrou, chamaron, era accionista, e o designaron presidente para reflotar a empresa que estaba nunha situación moi delicada, e o conseguiu, porque ele tenía máis fama de ter unha capacidade de reflotar empresas que estaban en situacións complicadas. Vocal da Caixa de Aforros de Vigo, funda e o presidente da primeira mutua automobilística viguesa, que é a primeira compañía de seguros de coches nos anos 30. Bueno, todo isto levou a que conseguira ter unha fortuna espectacular. Eu fixe uns cálculos, tamén por cuestións anecdóticas e por outros datos que hai que permiten facer unha traslación do que eran as pesetas daquela época, que son os euros hoxe, bueno, con
certas habilidades, para faceros unha idea aproximada e orientativa. O meu avó sempre recordaba que cando saí diputado Alejandro Viana recibiu un sobre e era o primeiro soldo que Alejandro Viana cobraba como deputado. Entón, mandou ao sobrinho, aí che vai o meu primeiro soldo de deputado, tal e cual, eran 1000 pesetas daquela época. Bueno, hai datos de nos anos 20, cando estaba no Concello, o que cobraba o médico, non? Para que nos falades unha idea, a fortuna que tiña ele nos anos 30, porque estaba máis recollido en informes da Garda Civil cando está a guerra, porque lle incautan os bens, ou pretenden incautarlle os bens, e que o seu patrimonio está valorado en 750.000 pesetas, e o cambio son casi 3 millóns de euros. Entón, eso era, digamos, a fortuna que tiña el nese momento. Era unha persoa, dentro do que era a burguesía viguesa, da xente máis adiñeirada. Eso lle levou, efectivamente, a relacionarse con toda esa xente, non? El ten relación con aquellos conhecidos como os Fadrique, os Masó, xente moi coñecida do mundo da conserva, xente económicamente moi potente na cidade, con toda a intelectualidade tamén desa época, porque tamén era outro tipo de empresariado, seguramente, non? Que iba máis ao tema dos mecenazgos, que tiña máis esa visión tamén de devolver boa parte do que conseguía a propia sociedade, por iso eran emprendedores e poñían en marcha moitas iniciativas sociais. El, pois a partir de aí, como digo, pois o vedes nestas fotos, non? Balneario, aí está o Dr. Corval, que era íntimo amigo del, seguramente coñecido moitos a rúa, Dr. Corval en Vigo, que era coñecido como médico dos pobres, porque era unha persoa moi altruista, era íntimo amigo del, hai moitas fotos nos dous aí en Monte de Balneario, as anteriores tamén eran de Monte de Balneario, na época na que, digamos, aí se xuntaba a florinata, non? Da intelectualidade galega, escritores, intelectuais, políticos, etc. El funda con 8 ou 10 persoas máis el Pueblo Gallego, que é o xornal principal xunto co Foro de Vigo. Vigo, por Vallo, incluso máis alá do que Vigo, era un xornal fundamental para entender a historia do xornalismo de Galicia. É o fundador, con Portela Valladares, aí inicia a súa amistade con un personaxe político moi importante como Portela Valladares, e conselleiro delegado dese xornal durante o primeiro ano. Acaba sendo presidente do Círculo Mercantil, fundador tamén, cofundador do Ateneo da cidade. Nos anos 30 se lle fan homenaxes populares a Viana, tamén a César Corval, se organizan homenaxes onde se recaudan cartos e eses cartos os destina a montar unha fundación Alejandro Viana, de apoio á infancia, etc. Depois de relación, podes pasarlo unha máis. Isto é unha reunión do Círculo Mercantil de Vigo e o Círculo Mercantil da Coruña. Viana está aí no medio, podes pasar outra máis. Ben, e despois, tamén está toda a súa relación con Portugal. Xa comentei antes o tema de Bernardino Machado, pero el tiña negocios en Portugal, lo que tiña aquí. El, hai unha anécdota que o ditou, o avó recordaba perfectamente que Alejandro Viana tiña en Porto unha habitación nun hotel alugada todo o ano, de forma permanente. Pasaba moitas temporadas en Portugal, non só en Porto, máis sitios, tiña moitas postais de outros sitios, unha postal de me acordo como se chama o Concello, non sei que, de Brandão, Pazos de Brandão, donde lle di a Bernardino Machado que cando queira tal, que lle mande, que vai estar ali 15 días ou 20 días, que cando queira que lle mande unha postal dirixida ao seu nome, que é suficiente que xa o localiza. O sea, aí nese pobo, nesa cidade, xa, con que fora con o nome del, xa sabía o carteiro onde estaba residindo, non? Como digo, unha relación con Portugal moi intensa. Organiza un partido entre o Celta e o Porto nos anos 20 para recaudar fondos para o Sanatorio do Norte de Portugal, que creo que está situado en Porto. E, ademais desa relación con Portugal, está a cuestión política tamén. Nos anos 20, ele, hai que dicir que empezou xa como republicano na década dos 10, do Partido Republicano Galego, de Vigués, con Amado Garra, candidato a concelleiro no SAE. Logo xa, a partir do ano 23, no ano 17, tamén un detalle interesante da súa vida, hai unha folga xeral que está cuestionando, digamos, a monarquía, e moitos republicanos son detidos e encarcelados. A Viana o deteñen e o meten en prisión e bota 2 meses na prisión do Castro, encarcelado, ata que ao final hai unha especie de amnistía e liberan a todos os presos. No ano 23 convírtese en concelleiro, en teniente alcalde con Gregorio Espino. Viana está aí no medio hacia a esquerda, Gregorio Espino é este señor de bigote que está así sorrindo no medio da imaxe. É teniente alcalde, o motor dese goberno, é o líder do goberno. Se ledes o Faro de Vigo deses 3 anos, está continuamente na prensa, é realmente que impulsa todo. Gregorio Espino ten máis esa figura institucional, ele é o que está, digamos, en todos os fregados, no corpo a corpo, coa oposición, etc.
xanea a economía municipal, con el se abren ruas importantes, se fai a Praza de Portugal en Vigo, bueno, moitas cuestións de ensanche urbano moi importantes para a cidade. E xa, cando chegamos ao ano 30, podes pasar a seguinte imaxe xa. Pasamos a seguinte imaxe. Isto é tamén con Gregorio Espino, nunha visita de Calvo Sotelo a Vigo. Pasamos a outra máis. Isto é Portugal, isto é Entre os Ríos, no balneario de Entre os Ríos. Fui unha persoa que non a teño localizado, non sei que é. Isto xa nos anos 30, cando Viana xa se convirte en presidente de Acción Republicana e logo de Izquierda Republicana, o partido de Manuel Azaña se convirte no presidente na provincia de Pontevedra. Aí xa, bueno, a súa vida política é moi intensa, é candidato no 33 nas eleccións, volve a ser candidato no 36 pola Fronte Popular. Aí ten unha amistade política con persoas relevantísimas como Castelao, como Alexandre Bóveda, como Suárez Picallo, Osorio Tafal, muitísimas personalidades, Valentín Paz Andrade, Enrique Peinador. Él aparece presidindo con eles, con Otero Pedrallo, actos republicanos, actos no Día da Patria Galega, o 25 de xullo en Vigo, Banquete das Cabañas, etc., donde Viana tamén intervén Viana, intervén Paz Andrade, persoeiros que vos chamará a atención de que podedes dicir, bueno, coñecemos a todos e resulta que Viana estaba aí no medio e, vamos, que non se coñecía dele ni siquiera o apelido ni a súa existencia, non? Con toda esta xente ten moita correspondencia tamén, e aí está no medio con el sentado o seu amigo Amado Gárgara, que ten tamén unha rúa aquí en Ponteareas. Continuamos, isto é unha foto en Mallorca. Esta é a orla de todos os deputados que salen elixidos no 36 pola Frente Popular. Aquí nesta ampliación, ainda que está un pouco borrosa, se mira abaixo pola esquerda o segundo, pola esquerda o segundo abaixo é Viana, en arriba está Osorio Tafal, a dereita dele está Castelao, a esquerda de Viana está Suárez Picallo. Estes eran os deputados galegos nas Cortes Xerais, e entre eles estaba o noso veciño e o noso parente, que hoxe están aquí moita familia, Alejandro Viana, que é un orgullo, non? Pero aquí codo con codo con estas eminentes, estas personalidades, non? Podes pasar tamén a seguinte, creo que xa cuesta acaba, ben. E el entón, o 28 de xuño, como dicía antes Edurne, ven aquí para votar o Estatuto de Autonomía, o 28 de xuño, de 1936, levaba 5 meses de deputado, o sea, fixeran unhas xestións para Ponteareas, cosas super documentadas para Vigo, e, bueno, había unha situación, bueno, certa tensión política, pero tampouco nada que fixera presaxar que pudiera pasar o que pasou, obviamente. El ven aquí o 28 de xuño, vota e se marcha xa para Madrid para seguir con o seu traballo de deputado, porque ademais, durante o mes de xullo, unha vez que se recontan os votos, se aprobou o estatuto, hai que facer a entrega dese estatuto que foi plebiscitado en Galicia e aprobado. E entón, o día 17, 16, 15, 17, se entrega o estatuto a Azaña, que era o presidente da República, e tamén o presidente das Cortes, en unha das fotos que saen tamén aquí no libro, onde sae con todos os presidentes das diputacións, alcaldes das cidades galegas. Moitos deles, poucos días, semanas despois, morreron asasinados, porque a maioría deles volveron para Galicia esa noite, na que se fixo esa última entrega, o 17 de xullo pola noite. El quedou ali con Castelao, con Osorio Tafal, probablemente salvou a vida o quedar en Madrid ese día, non? Hai unha cuestión que é importante cando leades o libro e que creo que hai que tomar conciencia disso para, digamos, poñerse na pel, non? de Alejandro Viana. Vos pensade que el tiña toda esa vida, non? Unha vida espectacular, impresionante, 59 anos. El mesmo consideraba o cargo de diputado como unha honra xa na parte, digamos, non digo final, pero xa nunha parte avanzada da súa vida, non? Xa fixera de todo, xa tiña de todo, e ter o cargo de diputado era como unha especie de honor, non? A maiores, porque, bueno, tiña vocación política tamén, non? El, evidentemente, cando o 28 de xuño vai a Vigo, o último que se pode pasar pola cabeza de imaginar é que non vai volver nunca máis a súa casa, e que non vai volver nunca máis a mirar a maioría da súa familia, salvo a súa muller e algúns sobrinhos que marcharon para México. O último que pode imaginar é que non vai volver a ver nunca máis a súa cidade, todo o que tiña ali, os seus negocios. O que non pode imaginar é que moitos dos seus amigos cos que tiña trato cotián, en poucos semanas, meses, se vai enterando de que foron asesinados,
de que foron fusilados, de que morreron, que foron executados, o seu sobrinho, Javier Estevez Viana, que foi torturado e asesinado aquí en Pontevedra, que tamén se conta no libro, non? O seu irmán, que era médico de León, vai a Madrid, se xunta con él, se alista como tenente médico e aos poucos meses morre en combate, deixando orfos os nenos que xa non tiñan nai en León, non? O sea, todo un cúmulo de tragedias dunha persoa que tiña unha vida espectacular e de repente se mira nunha guerra que non se contaba, digamos, con ela e un drama e unha tragedia increíble, non? Durante a guerra, pois, vai sempre con o goberno da República, participa en todas as cortes, está ao pé do cañón, digamos, e o demostra con Francia, a típica persoa que di que o capitán é o último que abandona o barco, non? E en aquel non tiña afán de ser capitán, porque era unha persoa moi, nese sentido, que non le gustaba o protagonismo. El está ata o último momento en España, ata que se abandona por parte das últimas autoridades o que Cataluña, e aí as últimas sesión de cortes no sótano do Castelo de Figueres, de madrugada, só hai 50 e pico diputados de 400 ou algo así que eran os que tiñan as cortes daquela. Xa só quedaban 50 diputados en territorio español, galegos só quedaban 3 ou 4, son el Picayo, el Edmundo Lorenzo e non sei se outro máis. E ele é un deles que está ali ata o último minuto, non? Hai un vídeo en YouTube dunha persoa que sae neste libro, que tamén se fixo tamén unha histórica de gravar todo as súas vicisitudes, donde conta como Viana, con ela, intentaron marchar, cruzar os Pirineos, non puideron, hubo ataques de aviación, tiveron que abandonar o coche, esconderse. Bueno, todo iso, cando vexedes, por exemplo, que digo que era un día soleado, non pensedes que é unha licencia literaria que eu me tomei, é porque esta señora di que ese día era un día soleado, colleron o coche e intentaron marchar para Francia sen éxito, non? E, como digo, cando xa se vira que a guerra está perdida, cruzan con ese medio millón de refugiados, poñedemos de novo na posición de Viana. El podía marchar tranquilamente, tiña xa 60 anos, marcharse para México, para calquer outro sitio, e vivir tranquilo. O seu a fortuna, por sorte, pudo salvaguardala bastante, e cautaron logo, ao final, tivo que pagar unha multa a muller de 250.000 pesetas, que era diñeiro naquela época, pero podía perfectamente, digamos, bueno, acabou a guerra, pues me vou a vivir un pouco tranquilo, non? Non, se vai a París, acepta os nomeamentos de xefe de migración do Servicio de Evacuación para organizar todos os frentes dos barcos, acepta estar al frente xa como director xeral cando está todo con máximas dificultades, cando outros dimiten, o Solito Fan dimite, se marcha para Nova York, ele que nos sustitue e siga ali o pé do cañón, e incluso cando xa entran os alemáns, os nazis, e xa se mira que aquilo é o sálvese quen poida, porque ali xa non hai moito máis que facer, decide finalmente quedarse, non? Entón, ese espírito de entrega, non? E de amor aos demais, porque é iso o que o move, se reflexa perfectamente no libro, pero non porque o diga eu, que quedaría mal que o dixera eu ademais, no parente de, non? Sino porque o din moitas persoas que o coñeceron, moitas persoas que foron axudados por él, e él mesmo tamén, cando transmito que está sentindo, que calquera pode percibir perfectamente, non? Hai unha definición del, que esta que vedes aquí, nun libro dos anos 30, que fala da historia de Vigo dos anos 20, onde ele foi un dos protagonistas desa historia social, política e económica, que é de Bernardo Bernárdez, donde, seguramente, xa lechedes como define, non? Isto que aparece aquí, esta definición, que xa non vou a ler, reflítese perfectamente logo en cousas concretas que vades ver no libro, e simplemente digo 4 para 4 caracteres ou cuestións que o definen, e con isto agora sí que remato, e non son como falamos sobre política de vamos rematando, e ao final botamos unha hora máis. Era unha persoa rebelde, non? El mesmo se define como rebelde. No ano 17, pouco antes de que o tiveran que tener en prisión aquela folga, no Faro de Vigo di o seguinte: os que me coñecen saben ben que non teño en política aspiración alguna, que loito por espírito de rebeldía, porque a miña conciencia sublévase contra os atropelos que se cometen, porque, en fin, non concibo que os povos se sometan ao caciquismo, sexa este vermello ou branco. Iso é o que di el nunha polémica que ten con outra persoa no Faro de Vigo. No seu ideario é tamén moi curioso. Diredes vos, bueno, e que fai un empresario con 3 millóns de euros en izquierda republicana? Que iso son a política de esquerdas, non? Parece que é un pouco contradictorio nos tempos que vivimos actualmente, non? Bueno, efectivamente, era desa burguesía que tiña, digamos, un ideario
republicano, con todo iso que implicaba, pero tamén progresista, non? E unha visión da economía do capitalismo moi avanzada e moi social, moi social. De feito, él, nunha das entrevistas que mirábamos antes aí, no Pueblo Gallego, di, son home de esquerdas, bueno, di por certo que ser de dereitas ou do centro tanto lle ten, que para ele é o mesmo, ser de centro que de dereitas, e son home de esquerdas porque creo servir dentro desa ideoloxía mellor a miña patria, porque prefiro que a revolución se faga por medio de leis e non nas rúas, co conseguinte sacrificio de vidas e a inevitable destrucción da riqueza, necesaria e indispensable para o establecemento dun novo réxime económico que se achega a velocidade insospeitada. E logo fala de como o maquinismo e os avances tecnolóxicos poden deixar aos obreiros na indixencia, e iso hai que evitalo, e hai que axudar, bueno, é dicir, unha visión de xustiza social espectacular dunha persoa que, como digo, era unha persoa, digamos, moi acomodada económicamente. Sobre a visión que tenta a política, e ser deputado tamén é moi chamativa, non? Di no Pueblo Gallego, di, esta é a única promesa que podo facer cando era candidato a deputado, coa seguridade plena de que a cumprirei. Isto lo estou lendo porque isto non está no libro, non? Entón así xa vamos preparando para o seguinte. Que a cumprirei. Si eu como candidato fora convertido en modesto deputado, a acta sería para mí como un símbolo religioso. E iso que ele non era, ele era agnóstico, non? Xamais a utilizarei en proveito propio, ni en servir a meus amigos, si os servilos conculcarse a lei. E engade, que cando termine o meu mandato, si que salgo electo, devolverei a acta tan limpa como a reciba. E o que non lle sirva así, que non me otorgue o seu sufraxio. E aclara, non podo facer promesas aos electores sin ter a absoluta seguridade de que poderei cumprilas. Quen ten o concepto que eu teño da política non mendiga votos a cambio de promesas. Bueno, sabedes que isto é outra característica tamén do libro, non gracias a mí. Naquela época a xente escribía, non como hoxe que nos libros por WhatsApp, por correo electrónico, non? A xente escribía que parecía que estaba escribindo un libro, o sea, escribían con un ton literario, e entón, claro, eu, como reproduzo literalmente todo iso, cando estedes lendo o libro, vos dá a sensación de que estades lendo efectivamente unha novela, unha obra literaria, porque falan con esta solemnidade, con este ton, non? En canto a unha cosa que dixo antes, teño aquí no libro un par de frases que así que son do libro sobre o mal carácter. Bueno, o mal carácter xa dixo Cruz, non? Cando di home satisfeito de mí mesmo, porque si ter mal carácter, como di, porque claro, decían moitos que tiña mal carácter, xa pongo aquí tamén, non? Reto inflexible, constante, discute, se salta, grita, pero bueno, logo falase da outra parte máis humana, non? A verdade que un lío isto entre bueno, sobre a rectitude, aquí era unha que creo que é impresionante, non? Xa cando está como director do SEDE e trata cos seus delegados e delegados do SEDE en diferentes cidades que están cobrando unha cantidade tamén do goberno do auxilio para manterse e facer o seu traballo, hai alguén, despois de que dixera moi claro que ninguén podía considerar que o seu traballo era un traballo funcionarial e que estaban con dereitos laborais, etc., senón que estaban aí, digamos, facendo un traballo ao servicio das persoas. Dicía en concreto sobre os que traballaban ao SEDE, dicía, non poden considerarse en modo algún como funcionarios dun Estado ou entidade privada cos dereitos que as leis de traballo e asistencia social recoñecen ao traballador, senón reputarse simples compatriotas que, conscientes do alto sentido de xusticia e solidariedade humana que a obra do SEDE representa, ofrecen a este organismo, a cambio dunha remuneración que lles permita atender as súas necesidades familiares, o seu esforzo, os seus coñecementos profesionais e o seu entusiasmo para suavizar, en canto sexa posible, os sufrimentos daqueles compañeros de exilio menos afortunados que a eles, que despois de ter loitado heroicamente pola nosa causa nos campos de batalla, se atopan dende hai 10 meses nos campos de concentración e refugios franceses. E como hai un que, cando vai cesar, lle debe pedir, lle pide unha como indemnización por os traballos, di, vostedes esquecen que hai máis de 80.000 compatriotas nosos, lle di iso ao delegado, que non teñen que comer nin que vestir, e os que tivemos a sorte de ser privilexiados non nos conformamos ao parecer con nada. É para mí unha verdadeira tristeza que procedamos así. Extrañame moito que, coñecéndome como me coñece e sabendo canto estimo, me formule vostede problemas desta índole. Postos a establecer comparacións
establezas vostede con aqueles que levan moitísimos meses tirados nos campos de concentración e non teñen que comer. Deste modo, resignarase vostede máis. O sea, era duro, pero ao mesmo tempo unha integridade e unha dignidade fora de ser, non? E logo ao mesmo tempo, a pesar desa rectitude, desa certa dureza, tamén é unha persoa cunha empatía increíble, non? Imaginade o que pode ser estar ao frente, os que estamos ao frente do Concello, xa nos agobiamos, porque a xente nos está pedindo infinidad de cousas, non somos capaces de atendelas. Imaginarvos nesta situación, estar ao frente do SERE, onde as peticións están chegando continuamente e está falando de axuda vital, non? E el di nunha carta que lle manda a outro delegado, a un delegado do SERE, di: non me sinto ofendido cando os meus compatriotas que sufren tantas penalidades nos campos de concentración, así se chamaban os campos de refugiados antes de que os nazis os convertiran en exterminio, me censuran acremente ou me insultan. Non me sinto ofendido cando me insultan ou me censuran acremente. Incluso disculpo a injustificada censura que dirixen a titánica obra do SERE, porque descoñecen cantas dificultades atopamos para poder emigrar os nosos compatriotas e que son miles as persoas que nos escriben diariamente e as que temos que atender. Teño que ler centos de cartas cada día, o que ás veces contribúe a que non se lles preste a debida atención. Que medite un pouco sobre o ímprobo do noso labor, darase conta de que non podemos escribir cada día todos nin darlle satisfacción como sería o noso desexo. E xa por último estaría outro rasgo fundamental del que é a valentía, non? A valentía que demostrou máis con feitos, esa idea de que o último abandonar o barco, non? El marcha de París 2 días antes de que os nazis entren, xa estaban nas proximidades da cidade, espera hasta o final, estaban preparando un embarque que consiguen finalmente levarlo adiante en Burdeos, e se marcha entón a Burdeos. E el mesmo conta nunha carta que lle manda despois o embaixador de México en Francia, que era o país que estaba intentando proteger os refugiados, e el mesmo di: trasladado de París a Burdeos o 12 de xuño, na compañía de Pastor Candeira Álvarez e da señora doña Isabel Palmur, que vive con nós, decidimos quedarnos ali cando a cidade foi ocupada polos alemáns, pois eu creía que era o meu deber continuar atendendo moral e materialmente os recomendados e os protegidos das sociedades hispanas confederadas de Nova York que represento, que era outro organismo humanitario que él tamén representaba en París, pois eu consideraba que tiña que quedarse ali protexendos. Pensade que cando el di isto, o último barco que marcha de Burdeos marcha o día 19 de xuño do 40 con 500 refugiados, aí marchan moitos que estaban tamén no SERE traballando con él e moitos outros refugiados. O día seguinte por la noite xa marchan Juan Negrín, o presidente da República, Casares Quiroga, o ministro de Facenda Méndez Aspe, toda unha serie de personaxes que tamén aguantaron ata o límite. E Viana podía marchar, non só que podía marchar, que ele estaba en Burdeos e ele xestionaba os aloxamentos de Méndez Aspe e toda esa xente, estaba xestionando os visados e as pasaxes para toda esa xente que tiña que marchar no Cuba, e ele decide quedarse ali, a pesar de que xa están os alemáns ás portas de Burdeos, e iso único que se puxo ao final non foi que pudera axudar a ninguén, xa non pudo prácticamente axudar a ninguén, tivo que esconderse, intentaron secuestrar, conseguiu escapar a outra punta de Francia, e depois de moito tempo escondido conseguiu embarcar e toda a odisea, que non a conto porque ademais tedes que lela no propio libro, non? Eu remato unha cousa que é unha... remato con unha anécdota ou con algo sorprendente, non? Para mí. Isto non é simplemente un libro, isto é unha forma, como dicía ao principio, de resucitar a unha persoa que ademais merece ser resucitada, non? É un acto de xusticia, unha forma de rescatar a memoria dunha persoa que ten que seguir viva entre nós, sobre todo o que é o seu exemplo. Como decía antes Currús, efectivamente é sorprendente, non? E cando leades o libro, pois vos vai sorprender máis que non se soubera nada del, que non haxa ningún reconhecemento del, nin na súa vila natal, nin na súa cidade de adopción, onde foi un personaxe sobranceiro, onde, pois, bueno, hai reconhecementos a moitas persoas que tamén teñan os seus méritos, obviamente, pero en todo caso non menos que os que pode ter Alejandro Viana. E efectivamente isto foi, pois iso, para mí foi resucitar a un... me esqueci unha cousa que me acordo agora, que iba a decir, desta sorpresa. Teño que agradecer antes de rematar a Edurne, obviamente, por
por decidir publicar o libro, sin ela non sería posible. Teño que facer uns agradecementos a tres persoas, a Andrea González, que foi a que nos fixo a revisión lingüística de arriba abaixo, tamén, que fixeron este traballo desinteresadamente, a Cristina Rocha, que foi que nos preparou a página web estas últimas semanas, e a Emilio Rodríguez Otero, que moitos seguro que coñecedes, que ademais de tratar as fotos que logo se publicaron no libro, foi a persoa que preparou ese tráiler que miraches o inicio deste acto, que hoxe está aquí tamén, un compañero del grabando tamén este acto de hoxe tamén desinteresadamente. E cando estivemos grabando o vídeo, Emilio tiña unha música aí, que non sabe moi ben onde a quitara, que claro, dixemos, esta música é perfecta, é unha música que vai ao pelo, que está feita para este tema e para as imaxes que vamos a ir colocando e que miraches o principio. Era unha música así épica e que reflexaba perfectamente o que se quere transmitir, tanto co vídeo como co libro. E logo, por isto tamén do legalismo que nos caracteriza a algúns, dixemos, cuidado coa música, a ver se vai. Emilio, isto que dereitos de autor, de onde saliu esta música, non vai a ser que poñamos a circular por aí e haxa algún problema. E entón, buscámola e comprámola. A música temos que comprala, porque é un prezo moi asequible, que esta música que se chaman sin dereitos de autor, pero que hai que pagar por ela, etc. Cando xa estaba todo montado, e cando vamos a comprala, vemos o título, e o título era Come Back to Life, o regreso á vida, traducido máis libremente, resucitar. Ese era o título da canción que escolleramos para traer. Pois eso foi o que fixemos, e a vos pido que me axudedes a resucitalo e a traer a vida coa lectura do seu libro. Moitas grazas. Os libros que os vende a librería Mil Follas de Ponteareas, para que se queredes vos lo firme aquí o autor. Moitísimas grazas pola asistencia e boa noite.